O sector da construcción precisa na provincia de Ourense entre 800 e 1000 traballadores, co fin de dar resposta a esa necesidade. Desde a Asociación de Constructores colaboran coa Fundación Laboral da Construcción de Galicia no proxecto Constrúate, destinado a incorporar traballadores e traballadoras menores de 25 anos con contratos de formación. Van a traballar con contratos dun ano, formándose o 25% da xornada laboral no centro da Fundación Laboral, e outros 75 formándose na empresa, aprendendo un oficio que ten futuro. Nos temos o San Benito que temos, e socialmente non fomos moi ben vistos durante un tempo, e tratamos de cambiar esa imaxe, de explicarlle a estes rapaces o que se lles ofrece, os contratos, a formación, que é un certificado de profesionalidade do SEPE, que vale aquí en Ourense, ou en Cádiz, ou en San Sebastián, e un poquinho tratamos de cambiar eso.